Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Antes de nada, dicir que dende En Marea vamos a apoiar esta proposición non de lei que nos trae hoxe o Grupo Socialista. E vamos a apoiar porque, malia que nos gustaría poder discutir sobre unha PNL máis ambiciosa, será que adaptamos os nosos desexos á realidade do Parlamento e como vamos rebaixando as expectativas. Apoiarémola porque afecta a un asunto que consideramos fundamental, que tratamos moitas veces nesta Cámara e que de seguro seguiremos tratando como é o da igualdade nas aulas. Non nos cansaremos de dicilo, a escola pode e debe ser motor de cambio, a escola pode e debe achegarnos a ese futuro en igualdade que precisamos. En ese senso, a letra do primeiro Plan de Actuacións para a Igualdade nos Centros Educativos de Galicia sona ben. Presidente, por favor, hai moito rum. Si, é un pouquinho oigo, un pouquinho escoitas, e a verdade é que se escoita un pouco o ruido desde aquí. Bueno, pero molesta un pouco. Bueno, xa, ela... No, pero, perdón, ela ten dereito que ela se lle molesta, ten dereito a expresar. Outra cousa é que eu comprendo que os diputados tamén falan. Claro, que quere que faga? Ela ten dereito a expresar esa molestia. Eu non podo andarlle chamando a todos os diputados. Se queren falar, hai sitios para facelo fora. Por favor. Entonces, ela expresa unha queixa e eu teño que tramitala. Entonces, prosiga, por favor. Grazas, presidente. Non, unha escola claro que non é. Nas escolas hai moito máis respeto do que hai nun Parlamento. Non cabe ninguna dúbida. Igual é que o señor Puig vai pouco ás escolas. Hai moito máis respeto do que se escoita nesta Cámara todos os días. Nese volvemos á cuestión que nos atinxe. Dicíamos que, por suposto, no que respecta á letra do Plan de Actuacións para a Igualdade nos Centros Educativos, é imposible estar en desacordo. Sería moi difícil entrar a discutir sobre o fondo do alí escrito. Un documento no que se di apostar por cousas como a coeducación, e no que, cito textualmente, se recolle: a coeducación é un estilo educativo, un proceso de transformación social que apunta a unha convivencia entre os sexos afastada da opresión mutua e tendente a unha relación de xustiza e respeto e en interese dunha formación integral e unha efectiva igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Parece que isto puidera escribir calquera, mesmo podería ter asinado En Marea, porque claro, a letra é así, a letra sale gratuita. A letra sona ben, pero a música non tanto. Ou máis aínda, a música non sona en absoluto, porque non se pode dicir que están comprometidos coa educación mentras persisten en financiar centros machistas que se vean ao alumnado. Porque falar de plans como este, encher páxinas falando de igualdade, está ben. Escribir plans que non se pretende cumprir, que non teñen un só euro orzamental directamente, é propaganda mala, moi pobre. E se non hai diñeiro comprometido para aplicar as políticas, logo pasa o que pasa, que quedan en papel mollado. É sinxelo. Precísanse recursos, recursos e recursos. Para facer políticas de igualdade fan falla recursos. Un plan de actuacións a prol da igualdade nas escolas require, máis que boas intencións, recursos concretos. Porque sen eles pasa o de sempre, que nos quedamos en meros brindes ao sol. E a bondade do Grupo Popular a este respecto quedou en evidencia. Hai uns meses En Marea trouxo a esta Cámara unha proposición non de lei na que pedía especificamente que o plan de actuacións de igualdade nos centros de ensino incluíra unha memoria orzamentaria con partidas concretas para desenvolvelo. A resposta do Partido Popular foi a de sempre. Non. O non polo non. Claro, sin recursos, polo menos, precisaremos información. Pensamos que se non hai recursos, os resultados serán claramente negativos. Por iso, como dicía, apoiaremos esta proposición que nos insiste na necesidade de avaliar. Para ter datos, non opinións, non subirse aquí a dicir que todo funciona perfectamente, datos veraces do grado de cumprimento, do grado de incumprimento, do éxito ou fracaso das políticas que se veñen aplicando. E por iso consideramos tan interesante facer unha avaliación durante o propio proceso deste plan, non cando remate, porque isto permitiríanos poder mellorar, mentras tanto. É dicir, falamos da necesidade que non debería ser solamente deste plan, sino en todas as políticas realmente ambiciosas que desenvolverá un goberno, de facer avaliacións intermedias de proceso, avaliación que no propio período de execución do plan permita mellorar a implementación, analizar a eficiencia de tal modo que se poda reprogramar aquilo que non funciona. De feito, sería aínda máis interesante que a avaliación deste tipo de plans fora continuada e presentada periódicamente, tal e como se está a facer, por exemplo, na comunidade nos centros co Plan de Igualdade dos Centros de Ensino de Andalucía. Nunca está de máis mirar que están facendo noutros territorios e que funciona. E resulta que no caso de Andalucía a avaliación faise anualmente, isto permite ir reorientando o plan de igualdade. Cousa curiosa,
Cando unha lea o capítulo que o Plan de Igualdade de Galicia dedica á avaliación, hai moi pouca información. Si, dísenos cales son os indicadores, pero non se nos di nin cando, nin como, nin quen vai facer esta avaliación. E, sobre todo, non se di quen. Acaso non sería pertinente ter unha comisión de seguimento do propio plan interdisciplinar que contara con especialistas cando menos de ensino e igualdade que fora traballando durante todo o proceso? Dende En Marea pensamos que sería unha forma intelixente de traballar. E por iso agardamos contar con este informe canto antes. Información, por suposto, pedimos iso, información veraz e de calidade, non só para o Parlamento, senón para toda a cidadanía, para analizar na súa xusta medida os resultados das políticas que se implementan. Máis nada.